Non en man, no último ano, con datos completos, que foi o ano 12, continuou aumentando a presenza de mulleres na xeración de novas iniciativas emprendedoras. E así, según reflicten os datos oficiais, a porcentaxe de emprendedores en Galicia, segundo o xénero, no ano 2011, o 60% eran homes e o 39% eran mulleres. Sin embargo, xa no ano 12, a porcentaxe foise estreitando o 51% homes e o 49% mulleres. Pero ningún dato positivo debe facer que nos conformemos, senón que só pode servir para seguir alentando todos os esforzos que temos que seguir facendo para lograr a plena igualdade de mulleres e homes. Amigas e amigos, Galicia é unha patria, é unha matria. Estamos a construir entre todos un país novo que mira con confianza o futuro. Un país que se conxuga en feminino e en masculino, pero sobre todo en plural, porque nel todos temos cabida.